Agora ocupámonos de cuestións tecnolóxicas. Hoxe imos falar de robots, e imos facelo a varias bandas. A ver como nos organizamos. Sí, hoxe temos un follón. Hoxe pero temos un bueno. pequeno follón, pero a ver se podemos resolver. En primeiro lugar, Marcos Fernández, director da revista Código Cero, moi bons días, webmaster, para deixalo ben claro. Temos tamén desde Valencia e vía internet a Martín Mellado, do Instituto de Informática Industrial de Valencia, moi bons días. Hola, muy buenos días. E ademais temos en Vigo a Raúl Rodríguez, que é subdirector da Escola de Telecomunicacións de Vigo. Moi bons días. Moi bons días. Bueno, imos comezar falando da cuestión dos robots, poñendo en riba da mesa unha cuestión, e é a do tempo, porque isto dos robots é un tema que se leva tratando desde hai moitísimos anos, non é algo novo, pero parece que os avances científicos sí que permiten falar de que próximamente teñamos robots que se ocupen das tarefas domésticas, de cuidar a persoas maiores. Eu preguntaríalle a Martín Mellado, en primeiro lugar, si se poden establecer períodos previstos para a implantación destes novos sistemas de robots. Sí, bueno, primero que hablando de lo que es la robótica industrial, llevamos ya 50 años trabajando, es decir, hay robots en la industria desde hace 50 años y desde los últimos años han estado incorporándose en el hogar. Entonces, cuando hablamos de plazos, pues yo lo primero que diría es que actualmente ya hay robots en el hogar. Hay robots aspiradores, hay robots que pueden cortar césped, es decir, que la robótica, robots de entretenimiento, la robótica ya se ha incorporado en el hogar. Lo que pasa es que estamos todavía empezando, ¿no? En los próximos años va a haber un cambio espectacular y se está hablando ya previsiones de que a nivel mundial en los próximos 3, 4 años haya más de 20 millones de robots incorporados en el hogar. Ah, máis de 20 millóns. O sea que é unha cantidade bastante importante. Pero eses robots a que se dedicarían, Martín? A tarefas do fogar, a atender a persoas maiores, a que se dedicarían? Principalmente lo que se está trabajando son en cinco líneas, ¿no? El robot que pueda ser en mantenimiento, para lo que pueda ser, pues, jardinero o limpieza. Ya hay, repito, pues, robots que limpian el suelo, robots que cortan el césped. Otra tarea que también es importante es la vigilancia, robots que puedan estar moviéndose, desplazándose por el hogar y con cámaras de visión, pues, conectados a una central de alarmas, pues hacer un seguimiento de situaciones de problemática de incursiones de otras personas. También hay robots de tipo mayordomo que puedan llegar a hacer asistencias en el hogar para limpieza, para poner la mesa, llegar a cocinar o ser camareros. Y por último, robot asistencial en plano enfermero, un robot que pueda hacer asistencia a pacientes, a enfermos, a ancianos y dar una ayuda a estas personas con ciertas necesidades especiales. Ajá. Imos falar agora con Raúl Rodríguez, que está en Vigo. Non sei se comparte estes prazos que dá Martín. Pensa vostede que sí que efectivamente pode darse esta evolución tan rápida de implantación de robots na sociedade? Home, evidentemente eu penso que sí, eu penso que sí porque finalmente, bueno, xa como dixo o meu compañeiro en Valencia, os robots están presentes na industria dende hai moitos anos. Quizáis o salto principal que podemos agardar nestes anos é o avance na intelixencia, digamos, dos robots, no? No desenvolvemento da intelixencia artificial, pois hoxe en día, pois, lóxicamente, as máquinas cada vez son máis potentes, os ordenadores cada vez son máis potentes, lóxicamente un robot non é máis que un ordenador con certas pezas mecánicas que lle axudan a desenvolver certas funcións, no? Entonces, os avances na informática e na intelixencia das máquinas, pois sí, lóxicamente estamos nunha época donde, digamos, en breve tempo supónse que os robots te dan moita máis intelixencia e potencia para facer cousas. Marcus, unha pregunta. Bueno, medio en broma, medio en serio, isto dá un pouco de medo. Sí. Dá un pouco de medo, sobre todo, as imaxes que víamos antes deste robot que clavadiño o seu inventor, o seu creador. Estámonos achegando ao futuro apocalíptico que presentan as películas. Xa sei que non, pero medio en broma, medio en serio, xa hai xente que incluso fixo unhas leis da robótica. Sí, bueno, eso é de feito de onde ven a palabra de robot, que ven da ciencia ficción, de Isaac Asimov, que se inventou unhas leis da robótica que non teñen absolutamente nada que ver co que son os robots que temos hoxe, porque parten de que os robots terían prácticamente unha consciencia humana, e iso non é por onde van os tiros. De feito, o que se está vendo é que hai un factor psicolóxico coa robótica, e así o de robot e androide son cosas que non temos que asociar. O sea, os robots con forma humana non é algo que vayan a ser moi correntes. Precisamente polo rexeitamento que temos mental ao ver unha imaxe que nos parece que temos diante a Chucky dun muñeco diabólico, en vez de ter a robot. Por iso, unha das tendencias que hai habitual actualmente é facer que os robots de acompañamento, demais, en vez de ter apariencia humana, teñen apariencia de animal doméstico, con forma de can, con forma de gato. Esas cousas resultan moito máis atractivas para a xente. Algo que poidan acariñar, o sea, que non vexan como unha ameaza. A verdade é que iso está funcionando mellor. Resulta máis práctico ter un can guardián que seña robotizado e non un mordomo de 2 metros de alto que poida parecer que che pode atacar. O sea, Raúl, está de acordo con esta afirmación? É dicir, que buscamos robots pero que non sexan tan humanos, que non parezan tan humanos para distinguir o que é máquina de ser vivo real? Totalmente de acordo. Penso que as películas neste sentido fan bastante mal, de tal xeito que o robot será unha ferramenta máis do fogar ou do traballo e nunca un compañeiro co que ir de ocio ou ter medo del. Sí, un momento, é que estou acordándome dunha cousa. Martín, tamén se está falando da posibilidade de crear robots para ter sexo con eles. Bueno, eso xa. Iso é así? Sí, que es así, pero antes de eso quería hablar un poquito de dirigir que realmente muchos de los trabajos que se están llevando ahora, investigación en robótica, son realmente hacia, evidentemente la robótica de mascota está triunfando y ha triunfado, pero hacia la robótica que sea realmente con una apariencia humana. Y además no solamente en apariencia exterior, con nuevos materiales tipo látex, etcétera, sino también al comportamiento, que es lo más importante. Es decir, robótica, el campo de cognitivo en robótica es fundamental. Cada vez se incorporan más psicólogos, incluso médicos, a lo que es el desarrollo en ciertos campos de la inteligencia artificial y la robótica, para llegar a que el robot tenga un comportamiento lo más parecido posible al ser humano. Eso no quiere decir que haya que tener ese complejo de Frankenstein del que hablaba Isaac Asimov, de tener miedo que el robot vaya a sublevarse y vaya a dominar el mundo. Nunca hay que llegar a eso. Moi ben, Raúl, Martín, un placer. Gracias por estar connosco esta mañá e darnos estes datos e previrnos da chegada masiva dos robots á nosa sociedade. Un placer, gracias. Gracias a vos.